Ahora va bien. Bueno, esa pregunta non sei se nervioso a estas alturas da semana ou non. No, eu creo que non. Creo que levamos un ano moi bo e que temos a oportunidade de continuar e non acabar ainda o ano e ter unhas semanas máis. Calquera firmaba esta situación antes de empezar, non? Sí, eu creo que a principio de temporada non sei se unha persona ou poucas persoas soñaban con isto, pero a verdade é que chegamos aquí, queda unha xornada e depende de nós. Fixo moito dano a derrota outro día, canto durou ese baixón? Bueno, creo que gañámonos o dereito a depender de nós. Digamos que tiñamos dúas balas para clasificarnos po playoff, o outro día non podíamos conseguir, e témola aquí na casa en Pasarón con toda a nosa xente que seguro que vai haber un ambiente espectacular e esperamos cerrar esa última xornada e gañarnos o dereito a ter un par de partidos máis. Mencionas Pasarón, é imposible non pensar nos bons resultados que conseguistedes na casa nesta tempada para afrontar este partido. Sí, creo que a todos os clubes lle axuda a xogar de local. A nós creo que, a pesar de que fora da casa tamén conseguimos moi bons resultados, xogar na casa para nós é un plus, sempre nos axuda a dar un pouquiño máis a esas forzas que ao mellor que non chegan que nos axudan dende fora, e creo que o sábado vai haber o mellor ambiente da tempada. Esperamos devolver esa enerxía para que ese ambiente se contaxie e que todo o mundo apoie e nos dé esa forza para gañar e meternos en playoff. María final para os dous, porque a Avilés tamén se está xogando a permanencia e vai ser un partido de moitos nervios ao final para os dous lados, non? Sí, creo que, os dous equipos dependemos de nós. Supoño que eles tamén pensarán que veñen ben e que, creo que un empate lle sirve. Vendrán a ganar, non creo que veñan a empatar. E nós, gañámonos o dereito durante as 37 xornadas de estar en playoff, estamos cuartos. Esperemos non, vamos a conseguir esa victoria e a celebrar un playoff de ascenso que vai ser histórico. Porque a Avilés foi quizás un dos partidos máis redondos de toda a temporada. Imagino que esperades algo moi diferente. Sí, eu creo que non hai nunca dos partidos iguais, que cerramos un partido moi bo, creo que 0-3, creo que foi, sí. Esperamos que eles van a poñer moito máis difícil, seguro, non teño ninguna dúda. Como dixen, eles dependen de si mismos, pero, o noso creo que é un soño maior, creo que se ten que notar. Temos que salir desde o minuto 1 a que se note que somos o Pontevedra e que queremos conseguir ese objetivo. Durante gran parte da tempada a ilusión estivo aí na xente, pero creo que esta semana incrementouse. Sentides esa ilusión que ten a aficionado, que ten a cidade, que ten a xente nos corredores? Sí, eu creo que a todo o mundo, a mí pásame en Porto Novo, que tampouco, está cerca de Pontevedra e tal, pero hai a xente que te ve pola calle e te recoñece, que sí que che fai comentarios de que queren conseguir ese playoff, de que hai que ganar. Eu creo que yo pasa a todos os meus compañeiros e digamos que se ao mellor fóramos en mitad de tabla eso non pasaba. Vais a notar tamén que vai haber un ambiente espectacular, oxalá este cheo, que colquen o cartel de non hai billetes, non hai entradas e que poidamos todos cerrar esa festa e que sexa bonita, moi bonita. Empezou a temporada co objetivo da permanencia, foi un ano, un objetivo obviamente moito maior. Que sensación ten a plantilla agora mesmo? Como os atopades de ánimo e que pasaría en caso de non conseguir? Creo que conseguimos o objetivo da permanencia fai tempo. Creo que non se valorou como se tiña que valorar porque estábamos en unha posición moi boa. A pesar de perder o outro día, creo que cerramos tamén a clasificación para a Copa do Rei do ano que ven, que tampouco se valorou. Temos unha última xornada para poder conseguir un objetivo e que se valore de verdade e se poida celebrar o objetivo que se acade. Entonces, creo que a plantilla está con moitas gañas. Non queremos marcharnos de vacacións, a verdad. Non queremos seguir. Creo que non queremos que se acabe ainda a temporada porque está sendo moi bonita. E seguro que a xente de Pontevedra e do Pontevedra que tamén lle pasa o mesmo.